Programa ofrecido por... Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, loxística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Arribadumia, os estudios centrais de Canarias Baixas. Empezamos unha nova edición do programa Falemos, estaremos analizando con Xaquín Robido toda a situación e todas as reivindicacións que plantexa a plataforma en defensa da ría de Arousa, a oposición a Altri e a outros moitos temas, as dificultades que está atravesando o sector do marisqueo. Estaremos analizando a política municipal e casi non, son 9 anos, iba a decir casi 10 anos de fusión do Concello de Cerdedo Cotobade co seu alcalde, con Jorge Cubela, que ademais é diputado provincial e como lle afecta, como se vive nun concello destes fusionados 9 anos despois. E abrimos este turno de análisis e de entrevista e de profundidade co director de Turismo de Galicia, Xosé Manuel Merelles. Moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite, moi ben. Bueno, protagonista de Fitur, entraremos alá, iremos alá, pero estamos nunha data de que estamos a un aniversario das eleccións autonómicas aquí en Galicia, o ano pasado, en febreiro 18, eleccións autonómicas. Que recorda vostede, que recordo lle ven agora así en fresco á mente deste dato e deste feito? Pois recordos moi gratos, porque eu fui un candidato nas listas do Partido Popular pola provincia de Ourense, e a verdad que era a miña primeira experiencia como candidato nun partido político, e teño que decir que foi unha experiencia maravillosa. Foron 15 días de campaña duros, pero ao final pagaron a pena, e o Partido Popular logrou esa maioría absoluta que lle permite a Alfonso Rueda gobernar con toda a tranquilidade do mundo. Claro, e Ourense respondeu, non? Desde logo, sí, non cabía dúbida, e Ourense respondeu, sí, señor. Bueno, e dentro deste panorama político que estamos vivindo a nivel Madrid, a nivel Estado, co fiscal xeral do Estado, con a corrupción que hai agora mismo, que, lóxicamente, eu entendo que isto perxudica a imaxe de país de España. Isto, para o director xeral de Turismo, lle preocupa pola imaxe que podamos dar e os efectos colaterales ou como está a chamar agora estas cousas, teñan incidencia no turismo?
Desde logo que sí, o turismo é unha actividade moi sensible. Eu sempre digo que o turismo sufre moito do efecto mariposa. Unha mariposa aletea nos Estados Unidos e aquí pode ser un vendaval. Desde logo, calquera imaxe que non sexa positiva que poda transmitir o Estado, pois sí que pode prexudicar ao turismo. E eu así o poden observar. Hai apenas uns días, menos dunha semana, estábamos en Roma, en Italia, un irmanamento do camiño de Santiago, que había Francíxena, e sí que escoitaba opinións de como estaba a política en España, sí, non eran opinións moi positivas, non? Claro. Todo isto é negativo porque, lóxicamente, afecta ás institucións por encima das persoas, non? Que están nos cargos e de todo isto. Desde logo que sí, a imaxe dun país que é un país democrático e que ten que potenciar, sendo o país líder en atracción turística e en visitantes, pois debe transmitir unha imaxe máis positiva, desde logo. A semana pasada en Italia, na Lazio, na rexión da Lazio, agora falamos dela, pero hai 2 semanas estaba en Fitur. Fitur é moi importante, é unha aposta da Xunta de Galicia e de Turismo de Galicia desde hai moitos anos, da semana do 22 ao 26 de xaneiro, programa institucional 47 representacións de destinos de Galicia. Me gustaría que fixera, pasadas xa 15 días, esa reflexión ou ese análisis ou ese balance de que o que representa Fitur, pero tamén cos datos que hoxe pode ter, digamos que máis ou menos xa coa digestión feita. Sí, vamos, si nos referimos a esta última edición de Fitur, pois o balance non pode ser máis positivo. Nós que temos unha tradición de máis de 25 anos asistindo a esta feira, eu podo decir que foi unha das edicións nas que máis público profesional se poido ver, e tamén nun momento no que, por decirlo así, de algún xeito coloquial, máis alegría se ve entre o empresariado e tamén entre as institucións. Todo apunta a que o ano 2025, tendo en conta o que se viu ali, o que se viviu en Fitur, vai a ser un bo ano turístico, o gallá mellor que este, que foi o mellor ano turístico da historia de Galicia. E, como resumo, eu me quedaría que esa aposta e esa confianza que teñen todas as institucións e os destinos e as comarcas e as empresas que conforman Galicia, esa confianza que teñen na marca Galicia, porque esas 47 presentacións, desas 47, apenas 4 ou 5 eran de Turismo de Galicia ou da Xunta de Galicia, e o resto, pois, eran 40 prácticamente de outras institucións e asociacións que confían no pabillón de Galicia e na marca Galicia como destino turístico para presentar os seus produtos. Desde logo, algo que nos enorgullece e nos anima a seguir traballando nesta liña de que Galicia siga sendo esa marca paraugas para todos os que traballamos e para todos os que potenciamos, promocionamos e creamos oferta turística na comunidade galega. E máis que nunca en Galicia calidade, non? Sí, tamén, a marca Galicia Calidade agora está dentro do paraugas da Axencia Turismo de Galicia, e temos moi bons proxectos que en breve se poderán coñecer arredor desta maravillosa marca que tanto se coñece fora e tanto se coñece por o ben que facemos as cousas aos galegos, e que mellor selo que Galicia Calidade para seguir traballando neste eido. E animar, lóxicamente, a que a xente veña a conocernos, que disfrute desta terra, que disfrute da vida que temos estas xentes que vivimos por aquí, non? Desde logo, unha das motivacións máis importantes para aqueles que nos visitan é coñecer os costumes dos galegos, e iso, a verdade é que é un atributo que nos identifica moito. A xente quere estar en Galicia, pero tamén nos quere coñecer. Claro, un valor importantísimo.
Plan de turismo, estamos empezando o 25, 24 de récord histórico de datos de turismo desde o punto de vista do sector turístico. Cales son, digamos, que os retos e os obxectivos para este ano, señor Merelles, como director da axencia e de o que é o ente Turismo de Galicia? Pois teníamos que falar un pouco do ano pasado. O ano pasado, no mes de outubro, presentamos o Plan Estratégico 2030 de Turismo de Galicia, no que hai medidas que atinxen a todas as consellerías e departamentos da Xunta de Galicia e no que se calcula que hasta o ano 2030 investiremos uns 1.000 millóns de euros no desenvolvemento e na proxección e promoción turística de Galicia. Agora mesmo, temos un reto moi importante, o Xacobeo 2027, nos quedan apenas 2 anos para traballar neste acontecemento nunha contorna especial, porque vai ser no momento en que máis visitantes recibe Galicia e nun momento no que o Camiño de Santiago eu diría que é máis universal que nunca. Nunca chegaron a Santiago de Compostela tantos peregrinos, casi 500.000 que recibiron a Compostela, pero nós temos monitorizados outros 250.000 que non a recibiron. Estamos falando o millor de 750 ou 800.000 peregrinos que fixeron o Camiño de Santiago o ano pasado. Xestionar toda esta afluenza de público, é un dos retos que temos aquí, e precisamente dentro dese plan hai algunhas medidas que nos levan a tratar de que a actividade turística sexa cada vez máis compatible coa actividade dos cidadáns galegos, e tamén a racionalizar cada vez todo o que está alrededor do turismo de Galicia, con medidas que nos leven a desestacionalizar aínda máis a actividade e tamén desconcentrar. Hai un fenómeno moi importante que vimos xa no ano 2023, moi claro no 2024, que cada vez hai máis meses no ano nos que se incrementa a ocupación hoteleira en Galicia, non só nos meses de verán, xullo e agosto, e tamén que cada vez os beneficios do turismo se achegan a lugares distintos a todo o territorio galego que habitualmente non tiñan eses beneficios turísticos, como pode ser por falar de unha comarca aquí onde estamos que é o Salnés. Claro. Aquí nesto, de que xeito está previsto, aparte de que, lóxicamente, moitas deses, non sei cantos, pero o reto, os datos publicados neste bienio 24 e para este ano 25, 27 millóns e medio para inversións ou destinados a melloras de establecementos, modernización, etc. Dentro desos 30 millóns, que ao mellor nas cifras nos marean e non é tanto por aí, pero sí que a inteligencia artificial, as ferramentas que aportan isto, que poden servir, ou eu entendo que van a servir moito para os dous aspectos, para os viaxeiros, porque nos van a dar información se queremos ir se hai plaza de parking, se podemos ir pola vía alternativa, se non sei que ou non sei canto, ou nos recomenda outros sitios que podemos ver ao lado, porque en ese momento tal, pero tamén aos xestores, que decir, aos povos, ás cidades, que poidan xestionar e que poidan ver o movimento, o fluxo, non? De que xeito isto vai e está previsto que axude ao sector? Sí, desde logo. Nos temos unha liña de apoio ao desenvolvemento do sector en cuanto a competencias digitais, e é unha acción formativa que vamos a levar a cabo este ano. Concretamente, xa vamos a empezar a dar os cursos desde o Centro Superior de Hostelería, tamén en colaboración coa Dirección Xeral de Emprego. Eso por un lado, hacia os traballadores e os empresarios do sector, pero tamén desde internamente nos vamos a modificar a nosa páxina web e todos os procesos relacionados coa
coa relación entre a Administración, a Axencia de Turismo de Galicia e os empresarios e tamén os cidadáns. E nestes procesos pois, xa estamos introducindo a inteligencia artificial en dúas direccións. Por un lado, entre a Administración Autonómica e os propios empresarios e os cidadáns, e, por outro lado, internamente, hacia o público final, pois modernizando a nosa web e introducindo pois procesos que seguro que nos van a beneficiar e cada vez nos van a facer un destino pois moito máis digitalizado, desde logo. Claro, pero incluso dende o punto de vista dos visitantes, se nós queremos ir a Roma ou queremos ir a Vigo en fin de ano, sabemos que vai haber moita xente. Entonces, o que si podemos ir noutro momento, a información de que sabemos que vai haber eventos ou un evento extra deportivo, non vamos a ter hoteles, non vamos a non sei que, quero dicir que toda a información anticipada, eso axuda ao viaxeiro e axuda tamén ás propias cidades e aos propios gestores, tanto administrativos ou públicos como privados, non? Claro, desde logo, do que o se manexo da información, non? Do que se trata de que a actividade sexa cada vez estea cada vez máis racionalizada e que cada vez, pois, bueno, sexa pois máis útil esa información que e axudará tamén a desestacionalizar, non? Que non vayamos todos o mesmo día. Desde logo, e tamén se trata de ter unha oferta complementaria, pois eu diría que permanente, ao longo de todo o ano. Esa combinación, un destino cada vez máis digitalizado, con unha oferta complementaria cada vez máis extendida ao longo dos meses do ano, e con un sector con unha formación máis sólida e con uns servizos de calidade, o que nos vai facer que cada vez sexamos un destino pois máis consolidado e mellor visto por aqueles que nos visitan. Precisamente con estas premisas e coas que estamos traballando pois para ese destino Galicia do futuro. A capacidade hoteleira é boa, pero de que xeito digamos que hai que regular un pouco a capacidade hoteleira coas viviendas de uso turístico e que ademais están entrando ás cidades como Santiago, como A Coruña, como algún concello incluso de aquí, a Illa, que tratan de regular ou de penalizar este tipo de vivendas. Sí, a Xunta de Galicia, nese sentido, a través da Axencia de Turismo de Galicia, pois podemos decir que foi unha administración adiantada. E no ano 2017, xa vai facer 8 anos, pois publicou un decreto por o que se regulan as vivendas de uso turístico en Galicia. E xa daquela, pois, deixou clara pois, dúas limitacións. Por un lado, os concellos poden limitar pois, que haxa vivendas de uso turístico no seu territorio, coa súa competencia en urbanismo, e tamén pois as comunidades de veciños, non? Que son as dúas entidades que poden pois, limitar, por un lado, o conxunto dos propietarios dun edificio e, por outro, quen ten as competencias de urbanismo no seu territorio, e así se está facendo. Santiago ten unha ordenanza, modificou o Plan Xeral de Ordenación Urbana e ten unha ordenanza que regula as vivendas de uso turístico, que xa está en funcionamento. A Coruña penso que aprobou o pleno recentemente, en Pontevedra tamén hai modificacións do Pexón, e hai en outros municipios quizás máis pequenos, en habitantes, que tamén teñen regulacións. Entón, bueno, esa posibilidade está aí, e bueno, algúns concellos pois, xa están exercendo. Hai que dicir que, bueno, que as vivendas de uso turístico son aloxamentos turísticos legais e que teñen as súas condicións e que, bueno, tamén pois están servindo a acoller esa demanda que bueno, que ven incrementándose pois desde os anos de pandemia. Antes da pandemia estábamos elucubrando por recuperar os 5 millóns de turistas que tiñamos no ano 2019 e pois estamos no 2024 con máis de 8 millóns, non? A verdade que
é algo pois, moi positivo. Algún outros concellos que son cabeceira de etapas e tal, pois xa teñen digamos que vivendas ou digamos que plazas de vivendas en uso turístico moi importantes e con un peso na economía importante, porque lóxicamente o turista, o camiñante non só dorme. Sí, vamos a ver, se falamos do Camiño de Santiago, claro. É certo que hai vilas que están especializadas en atender ao peregrino. E son vilas que a economía local está moi baseada nesta circunstancia, e eu diría que son vilas que lle vai ben económicamente. Claro, claro. Falando de camiños, a semana pasada, tanto vostede, que foi, digamos que de cabeceira e de avanzadilla, pero que foi o presidente da Xunta, Rueda, que asinaron en Roma, na rexión da Lacio, a alianza do Camiño de Santiago coa vía francígena. Bueno, contenos, que supón esta vía, que supón este acordo e cal é a importancia para os dous lados, porque se é pos dous será bo. Sí, este acordo é un memorándum de colaboración entre as dúas rutas, entre os dous itinerarios europeos. Hai que lembrar que o Camiño de Santiago poderíamos denominalo como o irmán maior dos itinerarios europeos, porque foi o primer itinerario cultural europeo que declarou a Comisión Europea. Bueno, esa experiencia, e o bo facer destes últimos 30 anos, pois, nos permite, pois, ser un pouco os mestres do resto das vías, non? É un exemplo claro de éxito que intentan emular ou queren emular pois outros itinerarios europeos. O que fomos facer a Roma nunha misión encabezada por o presidente da Xunta foi inaugurar unha exposición no barrio do Trastevere do Camiño de Santiago e da vía francíxena, e despois o presidente firmou un memorándum co presidente da región de Lacio, que a capital é Roma, por onde pasa a vía francíxena, para intercambiar experiencias, exposicións como esta que inauguramos, e intercambiar coñecemento, un coñecemento que eles mesmos recoñecen é moito máis extraordinario por a parte do Camiño de Santiago que por a vía francíxena, que é unha vía de peregrinación medieval tamén, que parte de Canterbury en Gran Bretaña, atravesa Francia, Suiza, e atravesa casi toda Italia, chega pois hasta a región de Puglia, e nós creemos que ten unhas grandes posibilidades, porque ten bastantes semellanzas co Camiño de Santiago, pero desde logo esa potencia que ten o Camiño desde o século IX, o Camiño de Santiago como meta de peregrinaxe xunto a Roma e Xerusalén, pois dá un peso específico que a vía francíxena aínda non o ten, pero a verdade que foi moi emotivo ver como todas as persoas que interviñeron nesta asignatura, o presidente da rexión valorando e poñendo en valor a Galicia e o traballo que se está facendo. É moi emotivo, e estaba tamén un cardenal o encargado da evangelización e tamén do marketing do Vaticano, que falou maravillas do Camiño de Santiago. Había un secretario de Estado e había 3 embaixadores, entre eles o de Italia en Madrid, que se desplazou exprofeso pois, para asistir a esa asignatura. Tamén estaba a embaixadora de España ante a Santa Sede e o embaixador de Italia ante a Santa Sede, que foi na súa residencia no Palacio Borromeo, onde se asinou este acordo. E a verdade que foi un acto moi trascendente e que a nós pois, nos enche de orgullo, sobre todo tamén por ver a importancia que lle dan no exterior ao Camiño de Santiago e como se valora esta vía, que a veces, pois, bueno, escoitamos algúns comentarios que non son moi axeitados, a veces por falta de reflexión. Pero, bueno, son, ademais, cando falamos de camiño ou destas vías ou destas rutas, estamos falando de
digamos que de un modelo de turismo sostible, non? Desestacionalizado, porque non hai que facelo, se pode facer todo o ano, e de feito hai peregrinos todo o ano. Non quere dicir que no mellor momento meteorolóxico haya máis, non? Pero supoño que isto tamén ten que ver co fondo e cos obxectivos finais a 30, 40, 50 anos, non? Desde logo, a ver, non hai produto chamémoslle turístico, aínda que este vixente todas as temporadas. Efectivamente, o Camiño de Santiago non se pode ver como un produto turístico, pero non hai un produto tan máis sostible que o Camiño de Santiago. Máis de 750.000 persoas entraron en Galicia e percorreron como mínimo 150 km ou 100 para chegar a Santiago de Compostela. Temos unha base moi boa que é a vía de peregrinación xacobea para seguir traballando arredor do desenvolvemento de un turismo cada vez máis sostible e cada vez con máis respetuoso coa natureza e, por suposto, volvo a dicilo, coa actividade da propia cidadanía galega. Tamén fai uns días, un par de días ou algo así, que se acercaron hasta Vilagarcía, lóxicamente, para inaugurar, poñer en valor a inauguración do que vai ser o futuro centro de peregrinos náuticos, non? Hai no muelle de pasaxeiros que, hai unhas edificacións aí que están obsoletas e un pouco abandonadas, por decirlo de algún xeito de actividade, e todo eso se vai a potenciar e se vai a poñer. Xunto co albergue de peregrinos que está previsto que empece a funcionar antes do verán, non? Vamos facer un acto de sinatura co alcalde de Vilagarcía de Arousa en nada, probablemente a semana que ven. E, nos agora xa temos vía libre para traballar no espazo que nos cede o Concello de Vilagarcía. Hai que facer algunhas adaptacións, pero logo de que o Concello atendese ao noso requerimento de deixarnos o edificio na disposición de poder entrar e amueblalo e adaptar unha zona para o albergueiro con todos os permisos e todo en orden, nos xa o vamos incorporar a nosa rede e antes do verán creemos que ten que estar en marcha, porque realmente o que hai é que equipalo co mobiliario e pouco máis. E fágame referencia ao centro de peregrinos náuticos. Sí, e a importancia que ten incluso para o turismo náutico, non? Desde logo, forma parte de un programa que se chama o Plan Nacional Xacobeo Next Generation, polo que se van a investir 9 millóns de euros en promover a actividade relacionada ca peregrinaxe a Compostela. E hai que dicir que está dentro dos fondos de recuperación e resiliencia, e unha das actuacións que temos en marcha, porque xa están adxudicadas as obras, empezarán en breve, é este centro de recepción de peregrinos náuticos. Pero, desde logo, en Vilagarcía creemos que, ademais desta misión de recibir a peregrinos náuticos, tamén poderá servir como un centro para recibir a aqueles turistas que fagan náutica, tendo en conta que se van a recuperar 2 espazos que agora mesmo non son ruína, pero non tiñan un uso nin actividade, e desde logo creemos que para Vilagarcía e para o Porto de Vilagarcía esta instalación vai vir a dinamizar non só o que é o fenómeno das peregrinacións na ruta do Mar de Arousa, sino tamén a actividade náutica e todo o que está alrededor da náutica ali en Vilagarcía. Estamos nas portas do Entroido, non sei se vostede é un dos disfrutadores. Eu son dunha provincia moi antroideira. Iba con doble sentido. Sí. É a capital, non?
Sí, bueno, varias capitales. Sí, bueno, nunca se pode dicir cal é a capital. O que é certo é que o entroido de Xinzo de Limia, por exemplo, que xa comezou o domingo pasado, é un entroido declarado de interese turístico internacional. Os de Verín e os de Laza son, o de Verín creo, é nacional, o de Laza de interese turístico galego, e eses entroidos da montaña, de Viana do Bolo, Manzaneda ou Vilariño, Maceda tamén, pois fan unha conxunción perfecta para estes días pois gozar dunha das festas máis tradicionais de Galicia, e penso que na provincia de Ourense sí se concentran pois mostras moi importantes e que eu recomendo desde aquí a que aqueles que non se achegaran nunca a un entorno tradicional pois que o fagan e que se mezclen e que gocen con toda a actividade lúdica que hai ali. Teña en conta, señor Merelles, que aquí casi lle vendes de Lalín, casi nos vendes en Lalín, entonces teña cuidado. Bueno, é certo que en Pontevedra pues está o trozo, sí, é certo, de cobres e mesmo os xenerais da Ulla, que estábamos o sábado pasado presentando pois a actividade dos xenerais. E o cocido de Lalín. Fora desta broma, digamos que o entroido xoga dous papeles importantes, non? Un é a festividade, a escenificación, pero outra é a gastronomía. Por que ven máis xente a Galicia? Por a gastronomía ou pola escenificación e a celebración e... En relación ao entroido, non? Correcto. Non sei se ten ese dato diferenciado. Temos os datos globais. Fundamentalmente, a xente que nos visita ven por os entornos naturais, as paisaxes, e a segunda motivación é a gastronomía. O entroido hai uns anos non era tampouco un reclamo especial para vir a Galicia, pero agora, desde hai, pois, eu diría, 7 ou 8 anos, xa é un reclamo interesante. Por exemplo, en Xinzo da Limia, no mes de xaneiro, se falaba xa de que non había plazas nos aloxamentos, e a cidade de Ourense, por exemplo, é unha cidade que vibra co entroido. Entonces, bueno, cada vez son máis as persoas que nos visitan. É máis protagonista, non? Sí, pero que tamén gozan, evidentemente, desa gastronomía. Hai moitas festas asociadas ao entroido, o cocido de Lalín, e os dulces. Sí, a festa da Androlla en Viana do Bolo, a do Cabrito en Vilariño de Conso. Eu creo que cada concello que ten... E os dulces, as orellas, as non sei que. Efectivamente. E logo ven a Semana Santa. Que xa está aquí. É un non parar, non? Este ano pasado o Nadal foi un Nadal espectacular en canto a ocupación hoteleira, e tamén porque cada vez hai máis actividades alrededor do Nadal, e sin ser antes unha temporada pois habitual para que nos visitasen, agora xa se está convertendo tamén nun recurso importante para que nos visiten. Bueno, temos o caso da cidade de Vigo, pero tamén casi en todos os entornos urbanos se desenvolven actividades relacionadas con Nadal e se poñen en valor pois acontecementos como Belén de Valga ou Belén de Begonte, que cada vez atraen máis visitantes de fora da comunidade. Pois deixámoslo para despois, se lle parece, de Semana Santa. Nos detemos aquí por unha cuestión de tempo, señor Merelles, pero ten a última intervención para dicir o que vostede queira, remarcar algo do que dixo, algo novo ou do que non lle preguntei. Pois nada, eu o que quixera era facer unha reflexión en torno á actividade turística. Agora mesmo o turismo supón máis de un 10% do PIB de Galicia, e os datos nos dicen que vai seguir medrando. O PIB galego no 2024 vai medrar como a media de todas as comunidades españolas, pero no 2025 vai medrar por riba da media. Eso é evidentemente gracias á actividade do turismo e gracias pois tamén a eses 2 millóns de visitantes estranxeiros que tivemos o ano pasado, que supoñen
un 30% de todos os visitantes do conxunto. Eu o que pediría é unha reflexión de todos arredor da importancia que ten o turismo, que é unha actividade que debemos mimar e todos debemos traballar para que sea cada vez máis racional, pero non podemos falar mal do turismo sin facer unha previa reflexión e ver que o turismo é unha actividade da que vive moita xente en Galicia e que axuda tamén a moitas empresas. E totalmente complementaria desde o meu punto de vista co resto de actividades que temos. Desde logo. E xa sabe que o clúster valora todo o sector e eleva o PIB por case o 20% aproximadamente. Sí, o sea, casi esa é xa remato, é algo no que estamos traballando en Turismo de Galicia, en colaboración co Instituto Galego de Estatística, estamos traballando na elaboración da conta satélite. Esa conta nos vai permitir saber e determinar que sectores se benefician e como o turismo influe dun xeito máis obxectivo na economía do país. Que ao final ven sendo todo Galicia calidade, e a Galicia calidade é o viño e a pataca e a horta e a carne, o peixe. Desde logo que sí, e a calidade das persoas e dos galegos, das galegas. Eso é o máis importante. Sin eso non hai nada. Señor Merelles, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha vindeira ocasión, moitos éxitos que serán bons para Galicia. Vale, o noso éxito será o éxito de Galicia, desde logo. Por eso. Moitísimas gracias, moi boa noite. Grazas, boa noite. Nos vamos a publicidade e da man dos copatrocinadores ou patrocinadoras recibimos a Jorge Cubela, alcalde de Cerdedo Cotobade, un dos concellos dos primeiros fusionados, dos pouquiños que todavía hai a día de hoxe, pero que se van a las 9 anos, así que non o perdan. Hasta dentro de un instantiño. Programa ofrecido por Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Jorge Cubela, alcalde de Cerdedo Cotobade e diputado provincial. Moi boa noite, benvido, señor Cubela, como estamos? Moi boa noite, Antonio. Encantado de estar aquí con vos. Facía tempo que non viñamos por aquí, entre outras cousas pola pandemia e estas cousas. Vostede foi un dos alcaldes máis novos que tuvo Galicia e España, xa leva uns aniños nesto, xa é veterano. Como ve a política
a nivel nacional, co caso do fiscal general, co caso de... Como a ve un home como vostede desde, digamos que a aldea de Pontevedra? Pois con moita distancia, porque a verdade cada día topámonos con noticias cada cal peor que anterior e sin que haxa ningún tipo de consecuencia, nin xurídica, nin política. E, polo tanto, pois é triste, non? Que España viva un momento político de tanta incertidume, onde cada día nos levantamos con novas noticias e con rumbo político totalmente distinto á semana anterior e sin ningún programa de goberno. E, polo tanto, pois a inestabilidade política é palpable e clarísima e eu creo que se está facendo notar en todos os ambientes políticos, non? Eu creo que un país como España, que é un país xa modernizado, é dunha tradición democrática consolidada, ten que comezar a ter líderes e gobernantes políticos que asuman as súas responsabilidades cando as situacións sexan dun drama tan claro como que estamos a vivir, non? E máis cando hai casos de corrupción tan grandes. Se están forzando moito as institucións e está perdendo a imaxen de país. Totalmente, eu penso que hai uns límites ao poder político e ao poder executivo, que é a separación de poderes, que é un dos principios clásicos da filosofía liberal, e que nestes momentos pois está totalmente deturpados e asumidos polo presidente do goberno, non? Pódense permitir que o fiscal xeral do Estado faga o que fai, que a súa esposa, que é a muller do primeiro ministro do Estado español, pois poida, campar as súas anchas coa súa empresa sin ningún tipo de responsabilidade, ganando temas na universidade que só están reservadas para persoas que como mínimo teñen que ser licenciadas e aproveitándose dos recursos públicos do Palacio da Moncloa. E despois, pois, bueno, en fin, eu creo que todo o que estamos coñecendo do menoscabo que está tendo o Poder Xudicial, prácticamente casi como querendo prostituir a independencia xudicial, e isto é un concepto, non o quero calificar así, pois é gravísimo, non? En un país onde hai seguridade xurídica, medra o emprego, medran as empresas, medra a seguridade dos seus cidadáns, e nun país pois, que prácticamente podemos estar camiñando hacia, en algúns casos, como Venezuela ou Argentina, é gravísimo. Fai un ano estábamos de eleccións en Galicia. Estamos a unha semaniña, 18 de febreiro. Como recorda aquel mes e aquel proceso electoral? Pois, dende a militancia do Partido Popular, eu son alcalde militante, e, polo tanto, que ten un gran sentido e unha vocación de defensa do noso autogoberno e das nosas institucións propias, pelexou para que en Galicia houbera a estabilidade política que hai. Eu tive unha implicación, como case todos os alcaldes do Partido Popular, na campaña das eleccións autonómicas. E nós vivimos as campañas como un momento de proximidade coa xente, cos nosos veciños, e sobre todo defendendo unha mensaxe de unidade e de estabilidade, que é o que representaba Alfonso Rueda nese momento e o siga a representar, frente ao que podemos ver noutros territorios do país e frente ao goberno do Estado, non? E, polo tanto, pois, esta política comparada que podemos facer entre a Comunidade Autónoma de Galicia e o Estado español, pois, é clarísima. En Galicia se goberna, se lexisla sin problema, se toman medidas sociais para os cativos nas escolas infantís e aos rapaces que están estudiando na universidade, cuyas primeiras matrículas son totalmente gratuitas. En definitiva, eu creo que Galicia leva un rumbo, o barco está capitaneado e, polo tanto, eu creo que o que fixemos mereceu a pena, porque estamos vendo como Galicia vai a mellor e eu creo que estamos atraendo novas empresas, cada día os datos do turismo son mellores e, polo tanto, iso notase no territorio. E eu, como alcalde, podo dicir, pois, a verdade é que é moi cómodo poder saber a quen dirixirse, que se apoyen os municipios no seu financiamento e na súa cofinanciación de recursos públicos e, polo tanto, eu creo que un ano despois a esas eleccións autonómicas os galegos fixeron ben elixindo e apostando polo Partido Popular de Galicia. A conselleira de Política de Vivenda, María Martínez Allegue, que ademais é ben coñecida por vostede porque era funcionaria no seu concello, acaba de anunciar esta mañán que a Xunta concederá avais sobre o 20% da hipoteca a compradores de pisos protegidos dentro dese plan de vivenda da Xunta de Galicia. Esta medida, que é unha das principais, dos principais problemas dos últimos anos e principalmente dos que acceden á primeira vivenda da mocidade, como a valora vostede? Pois eu creo que o esforzo que está facendo a Xunta de Galicia é encomiable, se está demostrando cos feitos, cos anuncios que se fan cada lunes nos consellos da Xunta de Galicia e, polo tanto, no Diario Oficial de Galicia, e eu creo que unha das principais problemas que todos podemos recoñecer en calquera enquisa
ou sondaxe, sobre todo en materia xuvenil, é o acceso a unha primeira vivenda e o acceso a un primeiro emprego. E eu creo que todos os esforzos e as políticas públicas que están sendo encamiñadas por parte da Xunta para solucionar ou paliar esta problemática de falta de oferta é fundamental para intentar pois ir solucionando esta problemática, non? Eu creo que o esforzo que se vai a facer con este plan de vivenda por parte da Consellería é crucial para poder intentar influir nas capacidades que se deben ter sin tampouco vulnerar a capacidade do propio mercado de autorregularse, para intentar que eses mozos, esas mozas, que esas persoas, que esos galegos que queren quedarse aquí, que queren ter un acceso a unha primeira vivenda, a unha vivenda de promoción pública, poidan ter todas as facilidades. Eu estou encantado con esta nova política. Logo falaremos, entramos agora no Concello Cerdedo Cotobade e a ver que nos conta vostedes, que políticas teñen tamén para isto, para axudar e para, digamos, que a recuperación de vivendas que están, digamos, que necesitan reformas ou están medio abandonadas. Antes, unha cuestión máis de actualidade, a semana pasada, bueno, incluso no Chope se facía unha pequena manifestación para rexeitar as agresións que están sofrindo os sanitarios. Como entende vostede isto no momento que nos toca vivir? Bueno, eu creo que despois da pandemia sí que hai como unha sociedade, un roce un pouco maior, non? E incluso, pois, en problemáticas moito máis agravadas que con respecto á saúde mental. Eu quero facer fincapé nisto, aquí, se me das a oportunidade, Antonio, porque vimos de ter un grave suceso a principios de ano no noso Concello, que está clarísimamente pois, ligado a un problema de saúde mental e que eu coñeza, non a outro, e creo que coñezo ben o entorno familiar das persoas das que falo. Polo tanto, efectivamente, isto non só pasa na sanidade, pasa na educación cos profesores, pasa entre os propios pais. Estamos todos crispados. Sí, eu noto moito máis... Hai un muro que... Noto moita máis crispación, non sei provocada, non son analista nin científico. Sí, despois da pandemia. Noto incluso nas miñas labores tamén como alcalde que antes non sucedía. E, polo tanto, eu creo que, en fin, o propio mundo nos crispa, non? Pero sí que eu noto dende o ano 2021 en diante que a sociedade en moitos parámetros parece como que nace crispada xa o día. 9 anos estábamos votando contas ahora, no ano octubre de 2016, dos concellos pequenos da provincia de Pontevedra, cerquiña de Pontevedra, con límite de Pontevedra e Campolameiro e Forcarei tamén. Bueno, se fusionan, que era un dos primeiros proxectos da política en aquel momento de Núñez Feijóo. Que balance fai hoxe de 9 anos de fusión para dous concellos pequeniños? Están en torno ahora mismo os dous fusionados 5.800, 6.000 veciños? No entorno. No entorno. Pois a verdade é que estes anos pasaron moi rápido, imagino que pola hiperactividade e a tensión co que intentamos xestionar cada día o Concello, como digo eu, movendo a avispeiro cada día porque os recursos non chegan sós. Concellos como os nosos, se tiveran que vivir do que recaudan en tasas, impostos directos e, bueno, pois transferencias do Estado e da Comunidade Autónoma, daríalle para pagar solamente o capítulo 1 de gastos do persoal. Todo o que se consigue fora deso, non? Desos ingresos e desas transferencias é o produto da xestión e dos obxectivos que ten un goberno municipal. Polo tanto, eu creo que niso temos un notable alto, a calificación debería facela cada un, pero creo que, en fin, o propio Partido Socialista a nivel provincial nestes últimos anos dicía que a Xunta dopaba a Cerdedo Cotobade, non? Eu estou moi contrario a ese criterio. A Lei de Administración Local de Galicia deixa perfectamente claro no seu artigo 13 que os municipios fusionados tendrán preferencia na asignación de recursos públicos da Comunidade Autónoma, bien en convenios, transferencias ou subvencións de concurrencia competitiva. E, polo tanto, eu creo que é recoñecido por todos que hai unha capacidade e un esforzo gracias a incrementar os ingresos que nos permite a fusión a través dese Fondo Local de Fusións que a Xunta de Galicia apoia os concellos fusionados, neste caso na nosa comunidade autónoma, na nosa provincia, Cerdedo Cotobade, e a capacidade que temos para poder concurrir a todas as subvencións prácticamente que saen cada ano, a grandes convenios como estamos indo e as infraestructuras e os servicios que estamos pondo en marcha. Ben, é certo que a vida no rural non é tan fácil como nas urbes, como nas cidades ou como nas vilas medianas, pero con ilusión e con traballo e con procesos de escoita en todas as parroquias, nós temos un sistema de cogobernanza con todos os veciños que é o que aplicamos, non? Eu estou aquí, pero antes de porme aquí,
para resolver un conflito, póñome no lado do veciño, porque non somos representantes municipais e temos que estar próximos a eles e a elas. E a veces, por moi pequena que nos parece unha cuestión que nos plantexen, para ese veciño, para esa veciña, é a súa cousa máis importante. Polo tanto, temos que tratala como unha xestión grande. Eu creo que iso é o que nos convirte nun goberno próximo e resolutivo. E, polo tanto, eu creo que un concello que nestos anos pudera aumentar máis dun 200% o orzamento municipal do que sumaban por separado Cerdedo e Cotobade, que teñamos liquidacións do exercicio, falo do exercicio anterior, aprobamos un orzamento no 2023, son os últimos datos que temos de liquidación, porque os do ano 24 temos ata o mes de marzo para facela, pois no ano 23 aprobamos un orzamento de 4,5 millóns de euros, 1.700.000 euros máis do que sumaban por separado ambos territorios, e conseguimos liquidar o exercicio cun resultado orzamentario consolidado de máis de 9,5 millóns de euros. Eso é unha burrada. E, polo tanto, eu creo que gracias á capacidade de xestión e aos incentivos que conlevamos por ser un concello fusionado. Estamos construindo a terceira residencia de maiores do noso concello, o segundo centro de día. Estamos conseguindo máis servicios educativos nos colexios, estamos indo á remodelación de todos os equipamentos municipais cada ano, as infraestructuras culturais, as infraestructuras sanitarias, as infraestructuras educativas, e, polo tanto, eu creo que cada ano pois estamos en torno a uns investimentos entre os que sumamos de fondos propios da Xunta e da Diputación entre 3 e 5 millóns de euros. Polo tanto, eu creo que isto é moi importante, facendo sempre fincapé en que hai moitas cousas que non dependen de nós, nin de administracións públicas, que ainda así temos que facer forza. Pois, por exemplo, acabamos de conseguir no último ano que a empresa Zapaterías Crack, que é unha empresa familiar galega, pero xa é unha multinacional, pois se trasladara ao noso concello. Trasladarse ao noso concello serviulle... Plan logístico. Efectivamente. E van a crecer porque van a construir pois máis naves no entorno de onde están. E, polo tanto, eu creo que estamos dando noticias positivas pouco a pouco en moitas materias e moitos eidos. E, polo tanto, pois moi orgulloso. Queda moito por facer. En definitiva, loitamos moitas veces contra sistemas privados en servicios, pois os temporais, que sempre temos problemas con Naturgy, o propio despregue da fibra óptica, que xa me gustaría que estuvera ao 100%, pero, bueno, colaborando e axudando aos veciños para resolver problemas en todas as aldeas. Máis ou menos a vostede debe ir ben, porque os veciños no ano 23, lóxicamente, que son as eleccións en maio do 23, o Partido Popular conseguiu 10 concelleiros, vostede alcalde, Partido Socialista 2 e BNG 1. Como se xestionan 21 parroquias onde os núcleos urbanos son escasos e mínimos? Como se xestiona, como se leva un pouquiño para que todos os veciños teñan calidade de abastecemento, de auga, de saneamento, etc, etc, etc? Pois intentando ser xustos e repartir por parroquias e por lugares aquelas obras e servicios que máis interesan e que máis necesarios son, non? Evidentemente, eu creo que gracias a un grande equipo de concelleiros, teño 2 tenentes alcaldes que son magníficos, un equipo de concelleiros que realmente están pegados ao terreno e nos axudan moitísimo, e me axudan moitísimo, e esa labor facilita moitísimo. E despois teño que dicir que cuns servicios técnicos no concello que con un volumen de traballo enorme, non? Ahora mesmo pois, podemos dicir que no ano 2024, porque ese dato xa o teño, tramitamos máis de 7.000 expedientes urbanísticos. Aí conlevan moitísimos aspectos, non? Pero en materia de reparacións, obra nova, expedientes, certificacións, solicitudes e informacións, pero máis de 7.000 expedientes. Como ahora temos unha plataforma que o gestiona, que gracias á administración electrónica, todos estes datos son cuantificables. E, polo tanto, pois, traballando moitísimo. Eu sei que a veces temos que facer esperar a algún veciño ou algún colectivo para algunha petición ou por algún demanda que é importante, pero, pouco a pouco, facendo xestión. E eu quero facer fincapé que todo logramos ata agora e non renuncio a nun futuro estudiar o caso, sin pedir unha soa operación bancaria de crédito para financiar calquera das actuacións que levamos en marcha nestes 9 anos. Repito, non renuncio a que no futuro, se xurde unha boa operación, un bo convenio, teñamos que ir a unha operación bancaria porque estamos cumprindo perfectamente con 0 euros de débeda os límites de endeudamento.
pero eu creo que, bueno, os veciños teñen en nós a un aliado, no noso móvil, nos nosos medios de contacto directos, estamos preto deles, e polo tanto eu creo que eso é o que máis nos representa. Antes falaba vostede de centros sociais. A parte de eso, teñen 3 centros de saúde. A capital, lóxicamente, do Concello Cerdedo-Cotobade é o lugar da Chana, parroquia de Carballedo, non? 3 centros de saúde, un albergue. Que importancia ten isto e como dá servicio aos veciños? Bueno, pois é importante porque somos un concello cunha vertebración moi importante, cunha diseminación dos núcleos moi grande, e un dos compromisos da fusión era que os servicios públicos se ian a manter, porque son públicos, non? Como o seu propio nome indica. E, polo tanto, pois, o que estamos tratando de conquerir e conseguir é aportando máis servicios. Agora mesmo no noso concello, por exemplo, aí estamos promocionando 2 rutas de peregrinación, como é a Ruta do Taberneiro e a Vía Mariana, que atravesan o noso concello por distintas parroquias, ambas as dúas. Pois o que quixemos é dar un servicio nunha pequena construción municipal, reconvertila nun albergue, como acabamos de facer, para ofrecer un servicio que se poida pernoctar e poñer o noso territorio no mapa en materia turística. Temos moitísimos proxectos en marcha en materia turística, que eu creo que é un dos grandes polos do noso municipio, e, polo tanto, eu creo que nestos 2 últimos anos e os próximos 2 ímonos a diferenciar moitísimo en materia de turismo rural, en materia paisaxística, medioambiental e de desarrollo sostible do noso municipio. Eu creo que son coñecidos moitos dos proxectos nos que estamos a traballar. Tamén estamos a traballar na modificación urbanística de 3 áreas para dotar de importantes áreas recreativas e de recreo a distintos puntos do noso concello, e, polo tanto, a miña aspiración coas distancias, que é unha zona que lle teño moito cariño, me gustaría converter o meu concello na pequena Ribeira Sacra da provincia de Pontevedra. Estamos na planta central da provincia, estamos sendo atravesados por unha nacional que vertebra grande parte das nosas provincias e da nosa provincia coa meseta, e, polo tanto, pois aí estamos tamén loitando pola mellora desta circunstancia. Desa vía. Como van esas xestións despois daquele accidente tráxico que poñemos a audiencia en antecedentes daquele autobús que se había despeñado no ponte do Ponte de Pedre? Bueno, pois nós fixemos unha fronte común, varios reivindicando de 7 concellos, de 7 concellos gobernados por 3 formacións políticas distintas, que eu creo que nos tempos que corren, onde parece que ninguén se pon de acordo para sacar cousas de interese común, que 7 alcaldes e alcaldesas de 3 formacións políticas sexan capaces, pois, de... Pero a necesidade da carretera é dos veciños, de deixar a un lado, non? Pois os intereses das súas formacións políticas, que poden ser distintas, pois legitima todavía máis a aspiración que temos, que é conseguir a mellor integral da Nacional 541, convertila, pois, nunha infraestructura do século XXI e que deixe de ser, pois, unha estrada, en fin, tinguida por cruces ao longo de toda a súa vía. Moito para patrimonio natural, non? Desde as carballeiras, creo que teñen 10, non? Das destacadas. Bueno, hai unha que sobresae sobre as outras, non? Hai un barro para casa, pero do San Xusto é moi especial. Pero é certo que temos moitas, non? Temos a Carballeira de Famelga, temos a Carballeira de Fondós, temos a Carballeira de Cuspedriños, a Carballeira da Portela, en Viascón, en definitiva, pois, moitísimas. Casi cada parroquia podríamos contar ese número por parroquia. Bueno, e teñen un lugar de importancia comunitaria dentro da rede de natura e que sería o LIC do Lérez, non? E o LIC da Serra do Cando. Que importancia ten isto, incluso desde o Observatorio Astronómico de Cotobade, que isto, bueno, ao mellor non é moi coñecido por toda a audiencia, non? Pois son as 2 grandes áreas que pertencen ao noso concello e que están dentro da rede de espacios da Rede Natura. Mismamente, pois, fai uns días presentábamos co colectivo que reúne aos axentes medioambientais da Xunta de Galicia un libriño dos bolechas, onde territorialmente a historia, pois, se move no noso concello, non? E os protagonistas son Xusto e Mariña. Xusto en referencia, pois, á Carballeira do San Xusto, que está no entorno dos meandros do Lérez, e Mariña en homenaxe e deixando ben clara, pois, a Santa Mariña, que é unha zona espectacular do Alto Seixo, onde, pois, se divisan as 3 rías cuns miradores fermosísimos e onde está a famosa e recoñecida Porta do Alén, que Manel Loureiro, un escritor agora mesmo, pois, de talla mundial, con orixes no noso municipio, describe
no libro e na súa obra de La Puerta, e polo tanto, pois, con grandes recursos. E agora que todo se instagrameliza, e con tantos influencers, pois a verdade é que é un orgullo entrar nas redes sociais e ver a cantidade de numerosas persoas que acuden ao noso municipio, que se fotografían, que suben fotografías ás redes sociais e que promocionan pois os nosos lugares máis emblemáticos. E isto dá lugar a boa gastronomía, 4 festas culinarias de importancia, que quero que as mencione, que a campaña de turismo de Galicia e ademais levada a Fitur por Turismo Rías Baixas sea cando volves, pero que fale da, digamos que da potencialidade que teñen os 61 concellos da provincia, como lle beneficia, como, digamos que pode capitalizar este tipo de turismo e de economía un concello dos chamados pequenos desde o punto de vista de poboación. Pois nós, como con calquer concello de reto demográfico, o que temos que pensar é en atraer, captar veciños, que, por certo, no último ano, en porcentaxe de novos veciños captados na comarca de Pontevedra, só fomos superados polo concello de Poio, porcentualmente, non en números absolutos. E o ano anterior no 23 por Marín. Polo tanto, estamos xogando en primeira división nestes momentos. Todos podemos ver como as nosas parroquias chegan novos veciños que alugan casas, que compran vivenda ou que construen. Máis oferta, se houbera máis oferta, máis todavía conseguiríamos. Polo tanto, nós o que temos que conseguir é atraer as miradas ao noso pobo. Na época de verán, de vacacións e de descanso, as cifras de poboación no noso municipio prácticamente se doblan. Témolo en datos moi concretos e circunstanciais. Pois que o podemos medir de forma clara e dirán os veciños, carai, pois é na recollida do lixo. Nos, o volume de recollida de lixo nos meses de verán casi se triplica, non? Por lo tanto, damos boa conta de que as nosas casas se enchen, de que os negocios hostaleiros pois teñen unha boa situación, e, por lo tanto, creo que aí volvimos un momento doce. Despois, nós temos moito que facer por parte do Concello, temos moito que dicir. Nós acabamos de contratar unha empresa experta en xestións con catastro e con Agader para que nos fagan expedientes de investigación de todas as propiedades, de todas as vivendas que están en estado de abandono, sin propietario coñecido. Por qué? Porque hai axudas da Xunta de Galicia a través da Consellería de Vivenda para que os municipios soliciten axudas á rehabilitación para pôr casas no mercado a través de alugueiro social. Nos fixémolo coas vivendas dos mestres de Cerdedo, fixémola co edificio do antigo centro médico de Carballedo, estamos facendo xestións para que o Ministerio de Fomento nos deixe rehabilitar o vello cuartel da Guardia Civil de San Xurxo para reconvertilo en vivendas sociais, pero ben é certo que esa paisaxe que temos en moitos camiños e moitas pistas do noso concello con vivendas abandonadas, porque ben non teñen dono coñecido, porque son masas hereditarias sin partir dende fai décadas, ou porque ben os seus propietarios emigraron e non deixaron pois aquí o herdeiros efectivamente o rexistro da propiedade solucionado, pois a administración a través de distintos instrumentos, ben sexa civís ou polos cauces da Lei de Recuperación da Terras, pode adquirir esas vivendas en estado ruinoso, abandonadas, que non teñen dono coñecido, para intentar pois darlles unha segunda vida e que mellore pois a oferta de vivenda no noso concello, o acceso á vivenda dende un punto de vista da promoción pública e social e que axude pois a recuperar os nosos núcleos rurais histórico-tradicionais con vivenda tradicional cunha pedra labrada que pois herdada das mans dos nosos devanceiros e que con tanta importancia nos supuxeron ser recoñecidos como terra dos canteiros barrocos de Galicia. E como van neste senso, digamos que os veciños, as empresas que propietarios particulares ou individuales que compran ou alugan, arranxan a súa casa e logo a alugan para vivendas de uso turístico. Está proliferando, lógicamente non vai haber hoteles de moitísimos centros de habitacións, pero sí a pequena, digamos que entendida como turismo rural, non? A pequena casiña, a pequena estancia. Pois nós, entre hotéis rurais, vivendas turísticas e casas de turismo rural, podemos estar sumando agora mesmo pois prácticamente preto de 90 rexistros no noso concello, que é un número alto. Cada ano, ahora últimamente, pois aparecen 3, 4 solicitudes máis de vivenda turística que se suman pois a esta plataforma de oferta e, polo tanto, eu creo que é unha oportunidade, non, de negocio e para emprender e dar vida. Efectivamente. E eu, pois, bueno, o que estamos intentando dar oportunidade de que somos o único concello de Galicia
onde non temos imposto de construcións, quen queira rehabilitar unha vivenda ou facer unha casa nova non paga o ICIO, ten que facer o trámite da licencia, pero non ten que liquidar os impostos de construcións no municipio, e, polo tanto, pois ese é un aliciente moi importante. E eu considero que, ademais, a nosa propia situación de corazón en Rías Baixas, pois nos dá moitas máis oportunidades. A proximidade a Pontevedra, as praias... Cuarto de hora, non? Efectivamente. As praias de Marín son 20-25 minutos según a parroquia. Pois é unha oportunidade. Hai dúas familias de ingleses e norteamericanos que acaban de adquirir dúas vivendas para emprender proxectos de distinta categoría, coas que estou pues, entusiasmado. Se acaba de comprar por parte dunha familia que coñece Pontevedra unha vivenda no lugar de Cutián para emprender tamén un negocio, e polo tanto eu creo que é fundamental estar aí. Se acaba de comprar un hotel que estaba sin uso nin xestión en San Xurxo de Sacos, na miña parroquia tamén, pois para volver a poñelo en funcionamento, e a verdade, pois eu creo que é un bon momento para investir no rural, ben sexa no sector primario, ben sexa no sector turístico, porque a verdade ese refuxio climático que se quere convertir a Galicia, eu creo que é un lema estupendo, nos próximos anos vai a ser un polo de atracción de persoas fundamental. Estamos tendo moita xente que se está xubilando e que está adquirindo vivenda no noso concello para retirarse e vivir aquí. Falo de xente de Cartagena, de Valencia e de Alicante, que se están dando uns casos que a verdade me sorprenden gratamente. Pois, señor Cubela, chegamos ao final deste camiño, pero ten a última intervención para dicir o que vostede queira, remarcar algo que dixo ou chamar, invitar a todo o mundo a que vayamos ali a algunha das festas culinarias ou gastronómicas que teñen vostedes. Pois temos o próximo 16 de febreiro a festa gastronómica do Petote, que comezará ás 12 da mañá a cargo dun grupo musical na Praza da Chan o momento de degustación do produto, para despois cada un no seu grupo familiar ou de amigos se desprace a calquera dos 8 establecementos que participan na elaboración deste prato acompañado dun completo cocido. Polo tanto, eu seguir sendo... Hai que definir o petote, porque a maioría da xente non sei se se acordará deles. Quen proba repite. Pois o petote parece unha masa de pataca, pero unha masa feita con millo de centeo e de maíz que cocida no caldo... Que non se coce no forno. Efectivamente, cocido no caldo pois do propio cocido. Me din as mulleres que saben disto, as nosas aboas, que son as que mellor nos poden exemplarizar sobre o produto, na pota da cacheira, que é, mesturada coas grasas do cocido. Os chamados bolos do pote. Efectivamente. Según cada territorio se chama dunha... Aquí son máis conhecidos o petelo, etc. Marín e a Cañiza tamén teñen festas gastronómicas sobre isto, que axuda pois a condimentar o cocido e que lle dá moi bo sabor. Pois, señor Cubela, lle agradecemos moitísimo que haya estado hoxe connosco nesta vindeira ocasión. Moi boa noite, moitísimas gracias. Moitísimas gracias a vos por contar cun humilde alcalde de Cerdo Cotobade. Por favor. Isto foi todo en Cerdo Cotobade, pero non se vayan. Despois da publicidade recibimos a Xaquín Rubido, presidente da Pedra, plataforma pola defensa da ría de Arousa. Moito que falar, moito que analizar sobre esta ría con Xaquín Rubido. Non o perdan, hasta ahora mesmo. Programa ofrecido por Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es.
Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pois de novo estamos con todos vostedes, ya damos a boa noite e a benvida a Xaquín Robido, presidente da Pedra, plataforma en defensa da Ría de Arousa. Moi boa noite, benvido. Boa noite. Bueno, estábamos falando de que facía tempo que non viña a este plató, entre outras cousas porque durante a pandemia non fixemos este tipo de programas. Pero sí son noticia de vez en cando, non? Antes de entrar na Pedra, na plataforma e na Ría de Arousa, me gustaría poñerlle en riba da mesa tres temas de actualidade que lle puxen algún dos invitados anteriores e a ver que digamos que o primeiro que se lle veña á cabeza. Fai un ano estábamos de eleccións en Galicia, 18 de febreiro. Que lle ven á cabeza ahora mesmo? Bueno, continuidade, ¿no? No goberno da Xunta. Situación en Madrid, fiscal xeral do Estado, toda esta presunta corrupción, presunta historia. Está afectando isto ou afecta a imaxen de país? Supoño que sí, que toda a información que é tanto real como ficticia, porque eu non sei deslindar ese terreo, pois logo que... Os tribunais xa dirán o que digan. Efectivamente, todo eso evidentemente afecta a imaxe, ¿no? Do Estado español neste caso, ¿no? Últimamente, bueno, se veñen incrementando as agresións nos centros hospitalarios, digamos que os cuadros médicos e os cuadros sanitarios. Isto, que reflexión merece? Bueno, supoño... Estamos todos cabreados ou que? Supoño que, desde logo, é un indicador de malestar, ¿no? E eu entendo que ese malestar débese a cando se tensa unha corda, cando hai poucos medios para satisfacer as necesidades sociais, en concreto en sanidade, pois que dúbida cabe que esas tensións acaban aflorando, ¿no? E acaban, bueno, afectando, en este caso, ao sector máis débil, que son o persoal sanitario, ¿no? Lóxicamente. Entón, pois, bueno, eu creo que é un indicador de malestar, de preocupación para o conxunto da sociedade, debería ser, porque a sanidade é un valor colectivo importantísimo, ¿no? Para o futuro. Hoxe anunciaba a conselleira de Vivenda, María Martínez Allegue, que a Xunta concederá avais sobre o 20% da hipoteca para compradores de pisos protegidos e principalmente da xuventude, ¿no? Este problema da vivenda que, digamos que ven sendo noticia nos últimos meses, como lle parece isto a vostede ou como valora esta situación do plan de vivenda da Xunta ou da situación da xuventude? Bueno, é preocupante, en primeiro lugar, porque é algo que afecta a calidade de vida das persoas, da maioría das persoas que teñen un salario medio pois baixo, digamos así, e, por tanto, o alugueiro é algo que determina a fracción do salario que te queda disponible para outras actividades, ¿no? Entón, todo o que sexa, pois, controlar o alugueiro, en ese sentido, pois, determinar as cidades como zonas tensionadas, pois, podría ser un instrumento para baixar os alugueiros e para, evidentemente, influir no mercado da vivenda, ¿no? Tamén a outra vía, lóxicamente, é a vivenda pública. É algo que se debería de retomar, posto que, según a información que eu teño, é algo que se tiña abandonado, ¿no? Todo o que sexa incrementar o número de vivendas públicas a disposición, sobre todo a xente nova, é algo que vai favorecer ao conxunto da sociedade. Que é a plataforma? Que é a Pedra? Que é a plataforma?
Pois non sei moi ben, é realmente algo milagreiro, non? Porque podríamos decir que temos xa 25 anos de vida, non? E algo que é produto da vontade da xente, non? Porque, bueno, igual moita xente non o sabe, pero xa levamos bastantes anos sin cobrar ningún tipo de cuota, funcionando de unha forma moi aberta, moi horizontal, coa participación de todos os sectores productivos, como sempre, de unha forma dinámica, o sea, en función de como vai a realidade, pois a asistencia é maior ou menor, pero poderíamos decir que unha media, e temos reunións semanais normalmente, unha media entre 20 e 25 persoas, pero poden ser máis cando a cousa está mal por algún motivo ou hai algún problema quente, e realmente eu considero que eso só en si mesmo é algo moi importante, porque é un lugar onde nos comunicamos, onde dialogamos, onde chegamos a acordos, a consensos e onde actuamos sobre a nosa realidade máis inmediata, que é a Ría de Arousa. E iso é moi importante, porque se fai democráticamente, porque se fai escoitando a todo o mundo, porque ali está persoas que poden votar cousas totalmente distintas, pero están, e iso é moi importante, e iso é un valor en si mesmo, porque é o valor do diálogo. Como resumiría os 25 anos de cando se constituye, nos obxectivos, non nos feitos, nin nas, senón aí, non nos chega o que nos queda de ano, non? Pero nos feitos, nos obxectivos polos que nace a plataforma, e a día de hoxe, non sei, canto quedou no camiño, canto variou o camiño, ou se o obxectivo sigue sendo o mismo porque non se conseguiu, non sei canto. Bueno, surde, como todos os televidentes saben, a raíz dun conflito que hubo, ficais moitos moi novos non o saben, que hubo en concreto no Porto de Vilagarcía, no Peirao de Ferrazo, que había un proxecto que xa está executado, que é o dos depósitos chamados depósitos de Ferrazo, que eran depósitos de hidrocarburos. Entón, isto foi unha especie de aldabonazo na conciencia de multitude de xente, sobre todo de xente do sector do mar, fundamentalmente cofradías e bateiros, e iso provocou unha alarma social grande e provocou un estado de alerta e de motivación para participar na vida pública, amosando un rechazo total a ese proxecto, non? Eso deuse de fronte, pois, tanto con un concello do Partido Socialista como con unha autoridade portuaria do Partido Popular e un presidente da Xunta, que daquela era Manuel Fraga, que todos, os tres, estaban de acordo cos seus matices nese proxecto. Entón, a pesar deso, a pesar de enfrontarnos, por decirlo de unha forma, políticamente falando, a sectores importantes da sociedade, o que se valorou é que o que se defendía era bo para o conxunto da sociedade, non a cor política dos que estaban en eses cargos en ese momento, que podían ser outros. Entón, ese xeito de actuar, independentemente de que partido político é fulanito ou menganito, ese xeito de actuar foi unhas marcas de identidade da plataforma, non? O sea, podríamos decir que a plataforma pretende defender a Ría de Arousa, ti me decías que a definira, en calquera caso, sesa calquera o escenario político, sesa calquera o escenario político que este, o sea, se goberno o BNG, goberne o PSOE, goberne o PP ou gobernen as alianzas que sesan, a plataforma en defensa da Ría de Arousa vai a estar ao lado da xente da Ría, defendendo os seus intereses, defendendo esa mestura de medio ambiente e produción e productividade que significa Ría de Arousa. Significa biodiversidade e significa unha elevada productividade e, por tanto, benestar para un conxunto de cidadáns moi grande que afecta, ademais, dun xeito transversal ao conxunto dos concellos da Ría de Arousa, non? Que é unha población importantísima e nestes nos 25 anos, é dicir, había problemas, hai 25 anos había problemas de saneamento. Sí. Hoxe sigue habendo problemas de saneamento. Sí. Digamos que cales son as amenazas que ten hoxe a Ría?
Digamos que as principais, sí. 3 ou 4. Digamos que en todo esta travesía destes 25 anos, seguindo o fío do que ti plantexabas, dimos pasos importantes socialmente e a nivel de movilización e a nivel de respaldo social, puesto que fomos capaces de paralizar a famosa Lei de Acuicultura de Galicia, puesto que fomos capaces de paralizar o anterior, sí, o anterior casi, incluso 11, ¿no? Fomos capaces de paralizar o proxecto inicial da mina de Touro, que agora temos outro que é o mesmo, e fomos capaces de denunciar a xestión dos peles, en concreto, desde o noso punto de vista unha xestión errada, tanto por parte do Estado como por parte da Comunidade Autónoma, e fomos capaces de tecer alianzas, en concreto, tanto coa plataforma de mina de Touro Pino Non, como coa plataforma Ulloa Viva, que está detrás da oposición ao proxecto da celulosa de Altri en Palas de Rei. Por tanto, fomos capaces de mobilizar a sectores da sociedade moi grandes, sempre combinando con alianzas con outros movimentos sociais que surden a raíz de conflitos concretos, pero que afectan finalmente a mesma Ría de Arousa, porque, insisto, a Ría de Arousa e o río Ulla forman unha única unidade ecolóxica, non son realidades segregables, por tanto, todo o que afecta ao río Ulla afecta necesariamente... Sí, o Umia menos, pero... O Umia tamén, pero o Umia ten menos caudal, ¿no? O que ten máis caudal e o que ten maior superficie de cunca hidrográfica é o Ulla. Entón, eso é determinante para a vida e a sobrevivencia da Ría de Arousa. Digamos que por resumir para a xente que non son os da... digamos que non son os da Ría de Arousa e a xente do mar... digamos que se interese pola reivindicacións e polo análisis, vale, da situación. Principais problemas da Ría de Arousa hoxe son contaminación e contaminación de primeiro, de segundo? A contaminación, porque realmente estamos en un escenario de menor vento do nordés, menor afloramento e menor renovación das aguas da ría. Entón, a contaminación produce maior efecto agora que hai 20 anos, por decirlo de unha forma. Eso sería o primeiro, digamos, epígrafe da cuestión, ¿no? O segundo, o modelo territorial, o modelo de desenvolvimento que queremos. Proxectar a gran celulosa de Altri en Palas de Rei e a mina de Touro Pino de cobre, eso vai en contra do modelo productivo que temos en Galicia e en particular na Ría de Arousa. Eso non son modelos que podan convivir. Por que non son modelos que poden convivir? Porque demanda moitísima cantidade de auga do río Ulla, por tanto o río Ulla vai levar menor caudal e aportan moitísima contaminación. Por tanto, se hai menos caudal e máis contaminación, o efecto será moito maior sobre a Ría de Arousa. E como xa estamos mal, debido a isto que acabo de decir, porque hai menor afloramento, como consecuencia do que decía, hai menos vento do nordés, e o vento nordés o que fai é que baleira as aguas superficiais da ría cara fora, cara a mar aberto, e ese baleirado das aguas superficiais provoca que entren as aguas frías e profundas. Ese cambio a que... Eso é un cambio, evidentemente, derivado do cambio climático, entendemos. O sea, é algo que se ven producindo, se ven estudiando desde fai tempo, que se foi... Hai datos. Hai datos. No tema do vento hai datos. Efectivamente, hai datos que constatan... Nos últimos 20 e pico de anos, 30 anos... que constatan que hai un descenso progresivo tanto en frecuencia como en intensidade. E iso que dá lugar é que ese afloramento que falábamos, esa entrada de agua fría e profunda pola cara sur da ría, como consecuencia de como xira a terra, eso é o alimento da ría, é o que, digamos, dá de comer aos bivalvos, é o que fai que a nosa productividade biolóxica sexa tan grande, etc. Eso está indo a menos. E o estar indo a menos, que significa? Significa que os bivalvos están máis debilitados e, por tanto, son moito máis sensibles á contaminación e aos baixóns de salinidade que producen os desencoros. Esas mortandades tan brutais que se están producindo nos últimos anos como consecuencias deses desencoros salvaxes, prodúcense en este contexto actual, porque os bivalvos están máis débiles. Na plataforma hai biólogos. Sí,
e biólogos dos centros de investigación mariña que somos, que temos centros, algúns temos centros, non? E además centros importantes, de referencia non só galega, sino europeo ou mundial. Que datos aportan pola mortandade ou que datos manexan pola mortandade principalmente de bivalvos e marisco? O sea, a mortandade, o que estou dicindo é que os desencoros están afectando de unha forma moi seria. Pero, por exemplo, no Ulla non hai. No Ulla, sí, bueno, no Ulla temos 3 encoros que son Porto de Mouros, Brandariz e Touro. Ese sistema de 3 encoros que teóricamente se concederon esas concesións para demodular o cauce do río, o sea, para evitar precisamente que se produciera o que se está producindo, eso está producindo mortandades grandes. En concreto, en Rianxo, na cofradía de Rianxo, se produciron mortandades moi grandes no ano 2023 e creo recordar que no ano 2024. Entonces, esas mortandades que se producen e que se están producindo tamén, aí nada se produciu na ría de Noia. Sí, aí entendo máis, pero esta parte sí que non a entendía. Sí, de feito... Non por poñerlo en duda, sino... Son mortandades moi grandes precisamente porque os bivalvos, ao estar débiles, digamos, non teñen enerxía de abondo como para soterrarse nos areais e son máis facilmente asequibles pola auga doce, por decirlo de forma. Eses baixós de salinidade que producen os desencoros se producen sin ter en conta se a marea está alta ou está baixa. Entón, cando está baixa, eses desencoros producen esas mortandades tan terribles. O lapsus sobre Ulla, sobre os encoros de Ulla. Que datos teñen sobre Altri e donde ven a Xunta e donde ven o Ministerio en Madrid para este tipo de informes e este tipo de, non sei se son filtracións interesadas ou desinteresadas que se están coñecendo últimamente. Vamos a ver, Altri é un proxecto, pola información que eu teño, que é un proxecto estrela da Xunta de Galicia, que impulsa a sociedade precisamente que se nomea como Impulsa, donde o capital público e o capital privado pretenden, digámoslo así, fomentar unha serie de iniciativas empresariais e en concreto Altri, que é unha macrocelulosa que inicialmente ia ser de fibras textis, pero que en realidade... Antes estaban todos de acordo, non? O sea, hai anépico, antes das eleccións estaban as 3 forzas políticas de acordo, non? Sobre o proxecto de fibras teóricamente falaban de fibras textis, pero na realidade ese proxecto... Fibras textis de base vegetal. Efectivamente. É dicir, dos árboles. Sí, efectivamente. O problema é que eso non é certo. Virou totalmente, o proxecto non é ese. O proxecto é a produción basicamente de pasta de celulosa, ou seja, unha celulosa tradicional, maioritariamente, e logo falan de que nunha segunda fase farían fibra textil no caso de que decidiran mercar a como se chama, a patente, ¿no? Para poderla fabricar. En calquera caso, este proxecto é un macroproxecto que afecta dunha forma rotunda ao encoro de Porto de Mouros, porque detrae dese encoro un volumen de agua diario moi importante, en concreto 46.000 metros cúbicos día, e bota ao encoro de Porto de Mouros, non exactamente o encoro de Porto de Mouros, sino 2 kilómetros un pouco máis para arriba, máis ou menos, 30.000 metros cúbicos día de agua contaminada, non é agua de beber, é agua contaminada. Se fora agua de beber, reutilizarían a agua. Está demostrado que as celulosas non poden reutilizar a agua precisamente porque botan unha gran cantidad de contaminación. Por tanto, esa gran cantidad de contaminación va a afectar ao que xa está actualmente degradado, que é o encoro de Porto de Mouros, e, por ende, ao conxunto do río Ulla. Agua que está contaminada non só con produtos químicos, nitratos, fosfatos, sulfatos, hidrocarburos aromáticos policíclicos, etcétera, sino tamén porque hai unha contaminación térmica. Botan eses 30.000 metros cúbicos día a 27 grados centígrados. Esta subida de temperatura que significa que vai a disminuir a cantidad de oxígeno disolto
no encoro de Porto de Moros, como cando ti quentas a pota de agua na cociña, ves como vai saindo burbullas, ese oxígeno vai escapando da agua, e iso vai favorecer ese proceso que xa se dá actualmente na época estival no encoro de Porto de Mouros, que se coñece como eutrofización, ou sea, esa presencia de cianobacterias, presencia masiva de cianobacterias. Estes organismos, que son organismos moi antigos, do comezo da existencia deste planeta, que son precisamente responsables de que teñamos unha atmósfera con oxígeno, porque producen oxígeno. Estes organismos son, digamos, oportunistas, ¿no? Cando se dan as circunstancias para que se multipliquen, eles se multiplican de unha forma moi importante, ¿no? Como bacterias que son. Entonces, ¿esto qué significa? Significa que vamos a subir a temperatura, 27 grados centígrados, 30.000 metros cúbicos día a 27 grados centígrados, e unha gran cantidad de nitratos e fosfatos, que son os dous componentes, con pouca presencia de oxígeno, que van a favorecer ese crecimento de cianobacterias que va a contaminar o conxunto do río Ulla. Eso va a afectar, lóxicamente, sí ou sí, a calidade do conxunto do río, e vai a afectar, lóxicamente, sí ou sí, xunto con esa contaminación, a Ría da Arousa, que xa está nunha situación de debilidade na actualidade. Por tanto, estes proxectos, tanto de Altri como da mina de Touro, son proxectos que, insisto, teñen dos factores que son determinantes para o futuro da Ría da Arousa, e é que detraen agua, o sea, quitan agua do río Ulla e botan contaminación. Por tanto, vamos a ter menor cantidad de agua no río Ulla e vamos a ter maior contaminación. E iso vai afectar a Ría da Arousa. E ollo, porque estamos en un escenario de cambio climático. E a perspectiva, e están aí os datos, son oficiais, e os estudios, as prospeccións que hai, por exemplo, do Ministerio de Transición Ecolóxica, o último informe que do ano 2017, establece claramente para Galicia Costa, o informe do CEDEX, que as precipitacións van a ir a menos de 2010 a 2100, que é o estudio que fan, van a ir a menos en calquera dos escenarios de cambio climático que se dea. O sea, tanto se hai medidas de mitigación de gases de efecto invernadoiro como se non as hai. A precipitación vai ir a menos. Digámoslo así, as condicións térmicas, a evaporación de agua vai ir a máis. Todos os factores nos falan. Podríamos seguir relatando todos os factores que hai en riba da mesa dos estudios científicos sobre a prospección cara ao futuro inmediato relacionado co cambio climático, nos falan de que o río Ulla vai a ter menos agua. Se antes xa decíamos que vai haber menos agua porque Altri e a mina de Touro detraen agua e botan contaminación, e o escenario do cambio climático é que o río Ulla cada vez tendrá menos agua, cal vai ser o futuro? Totalmente negro. Por avanzar, e porque creo que máis explicado non se pode facer, o que acaba de decir vostede, como preocupación de unha amenaza todavía é posible, de momento non é real. A cuestión, a Xunta ten 24 de 27 informes, faltan varios informes, pero tamén falta o Ministerio de Madrid, e falta de que, digamos que esta normativa que a Xunta dice que é a máis exigente da Unión Europea, ou unha das máis exigentes, como pode ser que a Unión Europea, o Ministerio de Madrid e a Xunta de Galicia poidan subvencionar con unha parte importante de 250 millóns ou os que sean ao final, unha empresa que poida xerar este tipo de contaminación. Permíteme simplemente un inciso corrección, con relación ao que estaba dicindo antes. Non só vai afectar a Ría da Arousa, vai afectar a algo tamén moi importante para o conxunto dos cidadáns que nos están vendo da Ría da Arousa, e é que 145.000 habitantes da Ría da Arousa son consumidores de agua potable, 11 concellos que toman do río Ulla. Esa agua vai estar contaminada. Desde a Ribeira hasta Villarreal. A estación potabilizadora que potabiliza esa agua non ten capacidade para tratar eses contaminantes. Por tanto, vamos a beber agua de moita menos calidade.
e unha calidade que vai a afectar a saúde pública. Eso temos Sí, que eso decirlo. eso era coñecido, sí, vamos. Claro. Entón, no que se refere aos informes... Sí. Bueno, non só informes, sino que Sí. tres administracións das máis importantes, o sea, Xunta, Goberno de Madrid e Unión Europea, poidan non só autorizar, que senón que ademais premiar subvencionando. Sí, vamos a ver, aquí hai varios aspectos a Aí me analizar. perdo, Hai sí. varios aspectos a analizar. En primeiro lugar, eu analizaría o primeiro aspecto. Aquí o que analizaré vostede. O tema da transparencia. O sea, unha cosa é filtrar informes e outra cosa é transparencia na información ao Informativa, público. sí. Nós, que somos parte afectada, que somos alegantes, non temos ningún tipo de información pública. A nós non se nos transmitiron eses informes, pero sí se filtraron os informes. Por tanto, aí deduzo O último de Augas de Galicia, non? eu deduzo racionalmente que hai unha intencionalidade, ¿no?, de crear un estado de opinión e que hai unha intencionalidade que eu entendo que se... Filtra, entendemos que filtra a Xunta, vostedes entenden que filtra a Xunta, Augas de Galicia ou a empresa? Eu creo que é a Xunta, ten que ser a Xunta, porque a empresa, por agora, non se lle deu traslado dos informes, ou non se lle debería, porque é parte afectada. O sea, é a Xunta, o organismo público, que ten que emitir eses informes os ten que emitir os distintos departamentos da Xunta, aportarlos ao expediente e logo facer a tramitación global. E informar ao conxunto dos sectores afectados. Non se está facendo así, por tanto, eu entendo que unha falta de honestidade e de legalidade. Non son un abogado, non vou entrar en ese terreno, pero desde logo que me parece mal, parece mal como cidadán. Logo, está claro que se trata de crear un estado de opinión pública, de intentar influir, de intentar determinar que isto é algo que sí o sí se vai a facer, e nós queremos decir que hai unha gran oposición social a este proxecto. O sea, a movilización que se fixo última en Santiago de Compostela, no Obradoiro, é unha movilización histórica en Galicia. Non recordo, e teño bastantes anos, unha movilización dese calado. Isto ten percorrido social. Refírome que hai unha parte importante da sociedade galega que está en contra. E eu entendo que esa parte da sociedade vai a seguir presionando en contra da instalación desta fábrica. Vai a atopar esta fábrica recursos públicos para instalarse? Eu espero que non. Lógicamente. Por qué? Porque realmente é unha fábrica que vai producir un impacto terrible en unha parte moi importante e moi significativa para o conxunto da sociedade galega, que é o sector produtor do mar da Ría de Arousa e o sector agrogandeiro da zona central de Galicia, que é moi importante. Están todos os queixos, todas as transformacións en ecolóxico que hai en toda esa zona, unha zona moi rica, moi productiva, con un nivel de paro 2 puntos inferior á media de Galicia, por tanto, nada deprimida e que non é ningún salvavidas a celulosa de Altri. Todo o contrario. É un proxecto que vai a destruir esa estructura que existe na zona central de Galicia, repito, tanto a gran agrogandeira como, o que comentaba o anterior interlocutor teu, o sector do turismo sostible relacionado co Camiño de Santiago. Eu entendo que todo eso vai a estar claramente afectado por este proceso. E a calidade das augas e a calidade de os mariscos e pescados, lógicamente, pues, afecta a todo o mundo, non só o mariscador, sino que o turismo e a imaxe de Galicia. Efectivamente. A calidade dos produtos. Nós, cando defendimos a iniciativa legislativa popular no Parlamento de Galicia no mes de outubro, defendendo que o sector do mar tradicional fora declarado de interese xeral, dixémoslo claramente ao Partido Popular que votou en contra. Dixémoslle claramente, vostedes votan en contra porque realmente o que queren é tomar latas de berberichos de Portugal e de ameixas francesas. Vostedes, para onde camiñan é para eso, para que Galicia desapareza como potencia marisqueira. E hai que lembrar que o mexillón somos a primeira potencia de Europa.
e están xogando con lume, porque non só é a importancia social dos sectores afectados, sino que é a importancia para o conxunto da economía. Pero por eso digo... E para a imaxen de Galicia. Por eso decía que non sei, o sea, non vexo, non chego a ver o porqué outras administracións e outros... Porque hai técnicos que teñen que poñer a súa firmiña, non? Efectivamente. E hai 3 administracións implicadas, e son de colores distintos, e intereses supoñen bueno, distintos. A tramitación na que estamos agora é tramitación exclusivamente de competencia autonómica. O sea, logo entraríamos na fase do tema das subvencións europeas, etcétera, etcétera. Pero na fase na que estamos, que a competencia autonómica de realizar os informes de impacto ambiental, etcétera, etcétera, eso é exclusivamente da Xunta de Galicia, que na fase na que estamos. O outro virá despois, a continuación. Pero entende que non virá. Bueno, nós entendemos que sería ou viríamos como un fraude para o conxunto dos galegos e galegas, tanto que lle dean permiso ambiental como que lle deran os cartos. Por qué? Porque entendemos que eses cartos podían ir adicados a cantidade de sectores que se precisan en Galicia, como por exemplo, resenerar os bancos marisqueiros ou realizar un saneamento integral do saneamento da ría da Arousa. O sea, temos a ría máis productiva do mundo e non a cuidamos. Non estamos moi ben da cabeza. Os pés hai que telos no chan. Eu creo que o sector productivo do mar é algo que ten futuro e algo que é importante para o futuro, precisamente porque nos garantiza a soberanía alimentaria, porque son recursos que están en contra do cambio climático, porque fixan CO2, o carbonato cálcico das cunchas son CO2, por tanto son vectores que diminúen o cambio climático. En suma, é algo que ten futuro, que se sabemos xestionar, pois nos vai dar riqueza a todos e a todas, porque unha parte moi importante do PIB de todos os concellos da Ría da Arousa ten que ver co sector do mar. Pois é a nosa maneira de vivir. Efectivamente. E de ser, non? Efectivamente. Señor Robido, foise o noso tempo. Última intervención para decir o que vostede queira. Algo do que dixo, do que non lle preguntei, do que queira. O futuro está nas nosas mans. Os gobernos teñen un marxen de acción, pero a sociedade ten un marxen de acción moi importante e o temos demostrado. Eu creo que o camiño é seguir petando na mesa e impulsando o que temos, a Ría da Arousa, os seus sectores productivos e implementándoos e dándolles unha imaxe de futuro e resolvendo os problemas concretos que teñen. Temos que resolver a regeneración dos bancos marisqueiros e o saneamento integral da ría. Ese binomio, saneamento-regeneración dos bancos marisqueiros, é necesario facelo xa, e para eso se precisan cartos, e a Xunta non está dando eses cartos. Señor Robido, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, hasta unha vindeira ocasión. Moitísimas gracias, moi boa noite. Pois moitas gracias a vos. E que os éxitos serán vos para todos, que sexan vos para todos. Efectivamente, eso esperamos. Moitísimas gracias, moi boa noite. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Xaquín Robido, presidente da Pedra, con Jorge Cubela, alcalde de Cerdedo Cotobade, e con Xosé Manuel Merelles, director de Turismo de Galicia. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite a todos. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí.
Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es.